Pasar la vida desde un triste camarote junto a un par de libros viejos, hay un álbum familiar. Es creyente y mientras reza pide a Dios todas las noches que este año pase en casa Navidad. Las arrugas en su cara y los años se reflejan, cada vez le cuesta más, pasa más noches en vela, toma de aire, le recuerda cuando acabe y él espera, lucha contra sus demonios, sabe que valdrá la pena. El sol le dio la puerta cada amanecer, sabe casa por última vez, sonríe en el espejo, más viejo que ayer, sabe que lo que hizo estuvo bien. Hoy siente el viento a su favor. Con todos vos, as nosas presentadoras desta maravillosa gala, Fanny e Vanessa. Benvidos. Boas tardes a todos. Gracias. Gracias a todos por estar aquí esta noite. Vamos Bueno, a esta chuleta tarde. primeiro. Toma, toma, que ti... Benvidos todos. A donde? A novena certame de curtas de Alberto De Romero. Alberto Romero. Así, así, así me gusta, ambientiño. Vamos ter unha tarde intensa. Moitas sorpresas. Moita música Tamén. e sorpresas. Bueno, Moitas. en fin, non vamos a desvelar nada. Que vayan descubrindo? No, vamos a dar o agradecemento antes de nada Eso. a todos os participantes, a todos esos que entregastedes unha curta para que isto se poida facer e que poida ser unha realidade, a todas as AMPAs que siguen colaborando con nós, aos colaboradores como Barbanza Arousa, que é un dos mellores, vamos a deixalo aí, a Deputación da Coruña,
a Fundación La Caixa, que nos dá un pouquiño de cartos, a ver se para o ano nos dá un pouquiño máis. A ver se nos dá un poquinho máis, porque os cursos deste ano nos costa Foron aí chegar, un pouco tal. A Congalsa, Exacto. a Chicolino. E a Chicolino, Chicolino Eventos. Chicolino Eventos. Os pinchiños de despois, Chicolino Eventos. O Concello de Ribeira, por cedernos o auditorio, iluminación, sonido, todo o que está por detrás. Gracias. Gracias. E bueno, empezamos esta gala. Dios, Que? Como que empezamos a nota gala? temos? Como empezamos a gala? Fuerte, moi fuerte, pero vámola a Que non vai acabar. caer, Vámola a acabar que flipas. Vamos O a plan presentar. dos impostores. Músicas reivindicativas. Música non, letras, perdón. Conchicha, Empezamos música mal. Conchicha, que ten contido, que din cousiñas, din cousiñas. Teñen moita forza, moita garra, teñen denuncias Como sociales. José Luis Moreno. Forza, garra, potencia, ten de todo. E o rapaz sonábame de algo, non sei de que, tío, algo me sonaba o rapaz, non sei de que. A vos sonábamos? No, claro No, que que ti va. que sí. No, de nada, de nada. De vista solo así, algunha vez esporádica. Seguidios nas redes, por favor, en Spotify, en que máis me En dixache? YouTube. En YouTube, todo. En todo El está. plan de los impostores. Aí está. Aplauso, aplauso, que o merecen. E veímonos a presentar. Temos as voces de Taisuki, Marga Loureda, Elena Figueiras. No baixo temos a Juan Ciego. E na guitarra a Dani Martís. O teclado, Chumi. E na batería o noso José Andrés Mariño. Estarán con nós durante toda a gala, axudándonos e a todo eso. Chegou o momento peor de toda a gala. No, muller, no. Sí. Vos vamos a enseñar, como non sabedes, vamos a enseñalo nós. Vamos a explicar como vai a ser a mecánica da gala. Xa sei que os que vides todos os anos máis ou menos sabedes, xa sei que os que vides normalmente autoridades e tal máis ou menos sabedes, pero nos gusta nos volver a explicar. Bueno, Sobre a min todo non, polos pero a vos rapaciños, verdad? Os rapaciños tamén, os que ganen os premiados e demais, queren saber un pouquiño como é isto de sacar a foto, estas cousas. Nada, Bueno, pois nós simplemente chamaremos a autoridade que vai a entregar o premio, subirá por aquel lado, solo temos dereitas este ano, non hai esquerdas. Entón, Vaya que vir a Ribeira non hai esquerdas tamén, nós. a ver, é que en Rianxo témolo no medio e medio, entón suben os de esquerdas ou os de dereitas, pero aquí solo hai dereitas. É o que hai, Hai chica, que é o que hai. amoldarse, hai que negociar con todo o mundo. Non Unha hai vez suba a outra. autoridade, a nosa super azafata, porque este ano, a verdade é que Cambiamos a Iván. queríamos cambiar ao noso Iván, porque estaba un pouco visto Temos a demais. Rosana. Iván maravilloso, pero... Sí, pero Rosana. bueno, xa estás moi visto. Rosana, o alcalde ou a quen sexa, entregará o premio e diralle xa a onde se ten que acudir, poderémonos aquí a quitar unha fotiño e despois, por último, falarán os premiados, que poidan dicir algo. Claro. Unha cousiña. O alcalde de Ribeira, que é o anfitrión, ai, que non ven. Ah, claro, porque estaba de No. festa en Punta Cana, non? Perreando. Sí, é que en Punta Cana, Vale. Dios, porque él ten cara de mi niño, sabes? Como? Él ten cara de mi niño. Todo se ve É que é un niño. Pero vai ido en edad, vai ido en edad, vais en Semana Santa a Punta Cana a perrear, é claro. No, non lle dá, non lle dá. Pois non para o ir, volto. Entón, vai a vir, no, claro, alcance é o final, perdón. Claro, Ahora vai a vir ao principio, ao principio. exactamente, Xulián, do Concello de Rianxo, e, como é o primeiro, vamos a deixar falar uns minutiños. Bueno, vamos a Antes- deixar falar porque é o presidente da Mancomunidade. Bueno, vale, Punto. vale. Continuamos. Que agresiva se me pone. Que sí, que se deixamos falar, rapaz? Sí. Ti xa sabes como vai. Antes de entregar o premio, ti dixe aquí unhas palabriñas. Maravillosa gala, presentadoras lo más, xa sabes. Ya tú sabes, chico, ya tú sabes, verdad? Pois xa está.
E despois, ao final de todo, eso sí, o alcalde, que en este caso non pudo vir, pero temos a Antía, maravillosa, Sí. que nos vai a dar xa un discurso xa con a gana, má larguiño, si quer, que é para facer o peche. E nada máis, que máis? Algo máis? No. O sea, Ahora sube solo- o alcalde, despois di os premiados, sube os rapaces, e pa'lante. Dinámica. Fotito, a María, trazos Arte Estudio, maravillosa. Bueno, veña, Fanny, xa está. De todas Moita formas, lengua. exactamente, temos a Rosana que nos vai a acompañar todo o camiño, Sí. e calquer cousa xa vos indica ela. Pa diante. Chega outro momento no cal nos temos que poñer serias. Non é algo que nos gustaría facer, pero ten que ser. Fai uns meses deixounos un dos integrantes da nosa banda, o saxofonista Tito Fernández, xa non está connosco, pero nós queremos rendirte un pequeno homenaxe. Durante toda a nosa gala, el non pode estar aquí, pero a súa música estará aquí durante toda a gala. Estaremos lo vendo cada vez que salen os premiados, saliranos un fondo. Os nominados, Os nomeados, verdad. Na cal veremos a súa imaxe e estará con nós presente de alguna forma. Exactamente, era o noso saxofonista, e entón collemos un trozo da súa peza, de unha peza que tocou, e puxémolo aquí, entón vai a estar toda a gala con nós, vai a acompañarnos a súa música, e vai a estar con nós a súa sileta e as súas notas. Pero bueno, Tito era un tío, porque era un tío, super alegre, simpático, sempre tiña ganas de festa, sempre quería estar contento. Entón, como tal, vamos a rendir ese honor a súa música e a él E mesmo. non nos vamos a poñer serios, seguro que non lle gustaría, vamos a poñernos alegres, disfrutalo, que é o que lle gustaría, disfrutar da súa música, e pa diante, verdad? E empezamos. Imos a empezar cos máis pequenos, ca categoría de primaria. E como non, imos a ver primeiro, na pantalla grande, os nomeados. Xa, pero ahora xa está. Estes son os nomeados á categoría de primaria. Pop Art, do CEIP de Palmeira. Dígame, como se chama e que lle trae por aquí? A terapia de móvil, do Salustiano Reieiras. Nunca pensei que un dispositivo como a min iba a necesitar terapia. O Caixón, do Pilar Maestú Sierra. Forte aplauso. E quen entrega o premio? O alcalde de Rianxo, presidente da Mancomunidade, Xulián Bustelo. Primeiro, Xulián, podes dicir unhas palabriñas? Vale, pero non te explayes, A ver, aquí non é hora e media, é minuto e medio. Ou menos. Ou eso, así me gusta, que non interpretes cousas que non deberían de ser. Xa está. Ben, boas tardes a todos e a todas, en particular, alcalde de Pobra, conselleiros, conselleiras dos demais municipios da Mancomunidade, xerente da Mancomunidade, veciños e veciñas todos. Nesta gala novena certame de curtas Alberto Romero, queremos amosar a nosa satisfacción por este proxecto e pola posta en valor da cultura no noso destino. Barbanza Arousa é un destino de grande importancia cultural, tanto material como inmaterial, con exemplos tan claros como os restos arqueolóxicos na Serra do Barbanza, as nosas vilas mariñeiras, os museos que recollen mostras da nosa cultura e un pasado e un presente literario de grande importancia.
O certame de curtas Alberto Romero constitúe un exemplo da aposta deste territorio pola posta en valor dos proxectos creativos de todas as idades e que conta con moi boa acollida entre o público xeral. Nel participan, como veremos, nenos e nenas dende primaria, como é o caso, ata rapaces e rapazas do bacharelato, ademais de dispoñer dunha categoría para usuarios dos centros de diversidade funcional e outra libre, aberta a todos aqueles que queren participar. Así mesmo, este ano contamos novamente coa categoría de premios Barbanza Arousa, unha categoría aberta aos públicos de toda Galicia. Na presente edición estableceuse como temática o noso mar, coa idea de poñer en valor, efectivamente, o noso mar, a nosa ría e tamén a todas aquelas persoas que diariamente viven dos recursos que nela se atopan, así como aqueles outros que todos os anos visitan o noso territorio para disfrutar da nosa ría e das paraxes que ten en todo o seu contorno. En total, estamos falando no conxunto da certame de 40 curtas de gran calidade que concorren a estes premios co que colaboramos ano tras ano e que experimenta unha grande consolidación. Agardamos dende Barbanza Arousa que disfrutedes esta gala e agardamos tamén vernos o ano vindeiro xa co 10º aniversario desta gala. Parabéns a todos os que participastes, a que destes o paso a participar e parabéns especialmente aos que resultastedes premiados. Vamos coa primeira destas categorías, que era, como vimos, a categoría primaria, cuxo premio vai para o Caixón. Van a subir ahora para sacar unha foto. Perfecto. Antes de comezar cos agradecementos, gustaríanos falar da experiencia da rodaxe. É un momento moi divertido, aínda que ás veces temos que poñernos serios para que as cousas saian ben. Durante os ensaios, Loida fainos xogos entretidísimos, para que aprendamos a expresarnos mellor cando temos que actuar. Tamén queremos compartir con vos que nos gusta actuar porque disfrutamos traballando as nosas emocións e representando divertidos personaxes. Muy bien. Ahora vamos a salir. Niña, ¿quieres hablar tú, bebé? ¿Querías hablar tú? No hay aquí para subirle. Trae una silla. Ponte aquí. Ponte aquí, falas aquí. Que te eches coites, Juan. Bueno, pues aunque nos tocó a Laura y a mí subir aquí, este premio es de todos nuestros compañeros y compañeras de teatro. En nombre de todos y todas quiero agradecer a nuestro cole Pilar Maestú Sierra y sobre todo al AMPA de Cadreche, ya que sin el AMPA sería imposible estar aquí hoy recogiendo este premio Alberto Romero. Muchas gracias a nuestra profe Loida, el mérito es suyo. Gracias, Loida, por tu paciencia y gracias a los adultos que no nos ponéis etiquetas. Muy bien, vamos a bajar por allí. Vamos a bajar por allí. Como vos quedades? Como veñen as novas xeracións, A que sí? Maravilloso. E agora? ¿Vemos a curta premiada? Vamos a ver a curta premiada, Vemos la chicos. curta premiada. Para,
Sandra para despois. Non paras! Ahora sí, Sandra, directamente. Sí, directamente. Veña, ide rematando. Profe, pero se ainda acabo de empezar. É que eres un pachorrento, sempre de último. No sé lo que me pasó. El otro día estaba caminando por la calle tan tranquila y vi a un señor. Pero xa estás outra vez aos contos. Arreo, pero nunca paras de falar. Mira que falas, Oístedes o do caixón misterioso? Si, din que se entras aí saes perfecto. Perfecto como? Todos iguais. Eu escoitei a un adulto dicir que necesitábamos un molde. A lo mellor todos deberíamos entrar no caixón. Así lle gustaríamos máis. Por que deberían nos cambiar? A mí me gusta ser como son. E ademais, aos que saíron do caixón non se lle ven moi felices, que digamos. Ramón xa non é o que era. Boto de menos. Por que os maiores non poden ver que somos sinais tal como somos? Ser todos iguais é moi aburrido. Estou pensando, ese ser diferentes é o que nos fai perfectos. Gústame falar, que pasa? Eu sou única, diferente e guai. Sí. ¡Que digan los bulebules!
forth for what we are. They made me think of you. They made me think of you. Lights go down in the moments when we're lost and found. I just wanna be by your side. In this sweet I'm in a foreign tape. My voices leap away. My words are leaving me. They come to never play. Because I thought of you. Just from the thought of you. Lights go down in the moments when we're lost and found. I just wanna be by your side. If this wings could fly, down these walls, in the moments when I stand big tall, and I just wanna stand big tall. Remember tonight. If this wings could fly, lights go down in the moments when we're lost and found. I just wanna be by your side. If this wings could fly, down these walls, in the moments when I stand big tall, and I told me stand big tall. Remember Gracias, Sandra. Sandra Folgar, do Barbanza, de Boiro. Espectacular. É vocalista tamén do grupo Vértigo, para que non me confunda. E tamén está relacionada con este mundillo no que andamos hoxe, xa que está estudiando interpretación na Escola Superior de Arte Dramático de Vigo. Dios, Un aplauso. pero canto talento temos no Barbanza, Dios. Pero bueno, eso. E agora vamos a falar das actividades formativas que temos. Temos dúas variedades. Bueno, este ano temos un pouquiño máis. Temos dúas variedades, serían os cursos Sí. de Crea a túa película, que é de 7 a 18 anos. Eu podo ir. Sí. Ah, vale. Os adultos tamén podedes vir. Bien. Profes, pais que quereades aprender e enseñarlle aos rapaces, non tedes problema, falade con nós e podedes vir. Bien. E despois tamén temos os obradoiros. Tamén. Os obradoiros de creación de guións e de interpretación. Ese xa van a ser un sábado, se está en varias sesións, e ese xa vos van a influir un pouquiño máis o que é crear un guión a partir dunha historia, que é o mellor o que lle costa máis aos nenos, e despois interpretar. Pero este ano... Espera. Contame. Todo isto é gratis, eh? Iso. Que como di a miña filla, o gratis mola. Gracias aos patrocinadores. Claro, sin duda, sin eles sería imposible. Exactamente. Este ano temos unha novidade, que vamos a colaborar ca Asociación Cultural Sí. Mares do Fin do Mundo, que andan por aí hoxe. Un aplauso, non vos cortedes. E na semana do seu festival, o que vamos a facer, colaboramos con eles, o que vamos a facer é que estes rapaces, uns poucos destes rapaces, van a poder ir aos seus cursos de cinema documental. Bien. Sobre o mar, claro. Vale. Aplauso.
E agora vamos xa ca categoría secundaria. Sí. Pero antes temos que unha dar cousa aquí. Sí, temos que dar unha pequena mención especial a uns alumnos e a uns profes do IES Massimino Romero de Lema de Baio, Concello de Zas, fora do Barbanza. Pero entregaron tantas curtas, tan boas, de temáticas tan variadas, e que o nivel educativo aí Para que vexades que sobre non só todo é audiovisual. divertido. Para educar Correcto. é moi importante o audiovisual. Aparte abordaron a Rosalía, a Manuel María, violencia de xénero, formación sobre a lingua, educación na diversidade, doación de é que isto é infinito, o sea, de todo. Fina Paulos e Óscar Rey, que son os profes, mil gracias por dedicar o vosso Están tempo por aos aquí, os nenos e a rapaces tamén, un isto. aplauso, por favor. O merecedes. Moitas gracias. E, bueno, importache si pasamos a ver os nomeados nesta segunda categoría? Me parece perfecto. Pois vemos os nomeados. Estes son os nomeados á categoría de secundaria. Máis de 40 anos O Xurelo, un barco de valentes, do IES número 1. para os nosos mares. Como credes que está a situación hoxe en día? Non se sabe nada de Amalia. Sono Infernal, do Espazo Creativo e Artes Escénicas Mimarte. Boto moito de menos as súas bromas pesadas e as súas risas escandalosas. Oye, mando eu. Recordos, do IES número 1. É pola tua culpa. Nesta segunda categoría, por favor, sonido y luz, más agilidad. Estuvo ben, chica. Por favor. Entrega o premio a Concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral. María, Hola, mira, María. unha duda que nos quedou a nós durante a tarde e a mañán. Xosé Ramón non ven porque está arreglando os badéns que lle dixo esta o ano pasado. Están arreglados. E hai máis rotondas, Nós non? solucionamos todo rapidamente. Pero hai máis rotondas. Non, están as mismas. E o auditorio está arreglado. O auditorio para o ano. Están en ello, están en ello. Ese é como en Rianxo na festa. O ano, 15 días. Confío en vos, seguro que sí, que sí, sí. Ali con Rosana. Boas tardes, non se vos ve nada, De verdad que desde aquí non se ve nada. Vou poñer as gafas porque senón eu tampouco non vexo. O premio a categoría de secundaria vai para o Xurelo, un barco de valientes, de Noa Camaño e Alba Lustres, do IES número 1 de Ribeira. Recollen o premio Noa Camaño e Alba Lustres. Bueno, pois a verdade é que estamos moi contentas de gañar este premio porque estivemos moi ben acompañadas en todo o proceso de rodaxe ca Asociación Mares da Fin do Mundo, pasámolo moi ben e queremos dar tamén as grazas á Asociación Alberto Romero por facer este concurso e darnos a oportunidade de participar. Pois boas tardes a todos os que viñeron. Para mí este é un honor, sobre todo tamén coa miña compañera que tamén estuvo moi participante
coa curta, e tamén agradecer a miña familia, que tamén estuvo moi apoiándome tamén. El vídeo, hai que ver el vídeo. Pois dora boa as premiadas. E sin máis dilación, esperamos a que se senten e vemos a curta premiada. Adiante. Queremos contarvos a historia do Xurelo, xa que nos acabamos de descubrir e parecenos moi importante coñecela, porque é moi próxima a todos os que vivimos aquí en Ribera ou preto do mar. Coñecedela. Durante 40 anos, 8 países europeos desfixéronse dunhas 140.000 toneladas de residuos nucleares, depositándoos con cargueiros na fosa atlántica. Daquela, o mar era un vertedoiro para este tipo de residuos. Había 80 cemiterios radiactivos distribuídos polos océanos e era necesario poñerlle fin a esta situación. Un grupo de mariñeiros e xornalistas, encabezados polo patrón Ángel Vila, embarcaron o 15 de setembro de 1981 no Xurelo, desde Ribeira, co obxectivo de interromper estas 4 décadas de contaminación mariña interceptando os barcos europeos. A meu pai chamaron e querían facer unha protesta dos vertidos radiactivos, entonces chamaron se podía colaborar. El prestou o barco, puxose en contacto con un partido político, máis periodistas, Manuel Rivas foi un deles tamén. Se chegaron a un acordo de salir, entonces era para acompañar aos Sirius, que era un barco de Greenpeace. Entonces no momento da salida, pois non, os Sirius non pudo salir, e tuveron que ir en este caso meu pai solo, pois cos periodistas e máis con ca xente xa do partido que en aquel momento era a Esquerda Galega. Habería, bueno, pues algunhas persoas que non lles importaba tanto, pero houve outras que sí, porque había unha relación directa entre a fosa atlántica e a ría de Arousa, non? A ría de Arousa é a ría máis produtiva de todo Galiza. Era moi neno, tiña 8 anos daquela. Acórdome que o Xurelo que foran para arriba a altura de Fisterre sobre, se me equivoco, a 300 millas náuticas. Na fosa atlántica, 700 kilómetros máis ou menos ao noroeste de Galicia. Aquí vivimos directamente do mar, entón, pola cercanía a fosa atlántica, vendo que se estaban depositando ali uns barriles de precisamente uranio, dicir, é un residuo que non se elimina. Os medios de navegación daquela eran moi obsoletos, non era como hoxe, pero bueno, chegaron ao objetivo, viron os mercantes descargando e tal, e bueno, fixeron as pancartas, tocaron gaitas, fixeron máis ou menos así un aquel para darlle visibilidade ao tema de que pararan os vertidos. Despois do éxito da fazaña do Xurelo, máis barcos sumaronse a esta loita e finalmente conseguiron deter os vertidos. Mais de 40 anos despois, a contaminación segue sendo unha das principais ameazas para os nosos mares. Como credes que está a situación hoxe en día? Millorou bastante, pero hai moito que mellorar. Toda a limpeza das costas, os vertidos incluso das cidades aos muelles, que había as playas, ahora vais evitando, vais depurando máis ou menos todo. Queda moito por avanzar, pero se estás evitando xa os plásticos, os mariñeiros están máis concienciados, non tirar nada ao mar, todo o que se leva traese para a terra, en fin, vai mellorando, pero ainda queda que facer, claro. Ora a xente do mar está máis concienciada aos plásticos non tiralos ao mar. Antiguamente casi se tiraba todo ao mar, pero ora botas, que a roupa de aguas, tanto guantes, todo o que vai nun barco, todo vai para terra hoxe en día casi. Penso que hoxe en día hai unha conciencia que non había antano, pero penso que debería haber aínda máis. Cando despois ves a obra ahora en perspectiva, pois a cousa fixo efecto, porque de feito deixáronse de tirar vertidos nucleares aí na zona, tamén a notificación na prensa chegou a Europa, foi unha pequena
un pequeno grano que, xumado a outros, pois chegouse a non haber partidos, por suposto. Aínda que queda moito por facer, se seguimos os pasos do xurelo e cada un de nós pon o seu gran de area, poderemos manter o mar limpo e seguir desfrutando del. Estades dispostos a colaborar? Moi ben. Pois... Agora temos algo moi especial. Nunca o tuvemos. En 9 anos que levamos, nunca tuvemos isto. Creo que vos podedes ir facendo unha idea. Sí, pero o presidente estaba nervioso. Tiña medo que era. Bueno, ides quedar ca boca aberta. Faino estupendamente. É unha artista circense, é actriz, docente dentro da súa especialidade, trapecista. É o máximo. E témolo nós aquí. Tremenda, ides flipar. E como se chama? Su Moreno! Fala. Vamos. Tell you that I'm sorry. There ain't nothing you can do to change my mind. I'm not here to know the things I cannot do. We've seen the outcome of the boys who didn't fly. That road outside that you've been taking home forever, but that'll be the same road that I take when I depart. Those charcoal veins that hold this chosen land together may twist and turn, but somewhere deep there is a heart. Praying with a fire, you know you're gonna hurt somebody tonight. And you're out on the way. You know you're praying with a fire. Perhaps this calling is the channel of invention. I will not blush if others see it as a crime. However dangerous the road, however distant, these things won't compromise the will of the design. 10,000 demons hammer down at every footstep. 10,000 angels rush the wind against my back. This church of mine may not be recognized by steeple, but that doesn't mean that I will walk without a God. Rolling river of truth, and spare me to sip the holy fountain of you.
almost been reduced to a trip, but I've got this burning belief in salvation and love. This notion may be naive, but when push comes to shove, I will till this ground. You know I want somebody they seem to be leaning in the wrong direction. Que, foi impresionante ou non foi impresionante? Como sonou, chaval? Presidente, non pasou nada, podes estar tranquilo. E agora vamos ca categoría de diversidade funcional. É para nós unha categoría, a verdad, unha das máis especiales. Sempre desde o primeiro ano estamos con ela e nos parece importantísima, ademais, porque é importante darlle visibilidade a estas persoas. Que os vexamos como un máis, que vexamos o que lle pasa, que vexamos todo o que podemos facer por eles. Eu creo que é moi, moi importante. E eles mesmos o expresan nas súas curtas, sempre nos dan a ver cousas que ao mellor nós non creíamos ou nós non víamos desa forma. Danos outro punto de vista que moitas veces non o temos sempre moi claro. Exactamente. Entón, sin moito máis, vemos a categoría de nominados. Aos nomeados. Vémolos. Estes son os nomeados á categoría de diversidade funcional. Mesmo Chan, diversos zapatos, de Asociación Ámbar. O soño de Darío, de Alondra Teatro. Nada, nueva suerte. Oh, vaya. Hai que seguir. Todos debemos saber onde está. O que temos que aprender da natureza, de Asociación Amigos. Formas. É o resultado dunha evolución de miles e miles de anos. En esta categoría de diversidade funcional entregou o premio o alcalde do Concello da Pobra, Xosé Carlos Vidal. ¡Viva!
Boa tarde. Boas tardes. Que quere, que nos metamos con usted? Por si acaso, Estaba aburrido na biblioteca e agora quer marcha. É que antes co de Pobra metíase Emilio, pero cambiou as tornas. A ver, que sin gafas non vexo. Bueno, o premio á categoría Diversidade Funcional vai para O soño de Darío, da Asociación Alondra Teatro. Recollen o premio Daría Lloret e Carmen Huertas. No sé, no. Sí, venga, no, mami, que no. No, no, mami, no. Que no. Tranquilitos, tranquilitos, tranquilitos. Venga. Tranquilitos, tranquilitos. Venga. Tranquilitos. Venga, venga, dale. No sé, no. ¿Juntos? ¿Lo hacemos juntos? ¿Se lo hacemos? Claro, venga, juntos. Juntos, ¿vale? Venga. ¿Vamos? Empezamos. Una, No dos y sé, tres. no sé, mami. ¿Empiezo yo? Venga. Estas son las palabras que quiere deciros Darío. Gracias. Gracias, muchas gracias. Queda... Ay, Quiero dar las... Quiero dar las gracias a la Asociación Alberto Romero, a Alondra Teatro Palmeira, a la Asociación Agape de Ribeira, a todos mis amigos y amigas de Palmeira, pero sobre todo a Laura. Venga. Gracias, Laura, por hacer realidad este sueño, por darnos esta herramienta a todas las personas que, como yo, somos discapacitados intelectuales. Con estos 10 minutos y 18 segundos has hecho visible lo invisible. Estamos aquí y queremos que se nos vea. No pedimos compasión ni limosna, sino tolerancia, un poco de paciencia y un trabajo digno. Y eso depende de los gobiernos, las instituciones, las empresas y también de todos vosotros como sociedad. Ya es hora. Sí, Laura. Tranquilitos, tranquilitos, tranquilitos. Déjales que aplaudan. Tranquilitos, Déjales que tranquilitos. aplaudan, venga. Tranquilitos. Venga. Por último, tengo otro sueño. Que este corto no se quede aquí. Os pido que le hagáis volar, que llegue donde tenga que llegar para que pince la realidad. Por mí y por todos mis compañeros. Ahora sí. Yo quiero utilizar estos breves minutos o segundos que tengo para dar las gracias a la Asociación Agape de Ribeira porque hace una labor maravillosa e imprescindible para integrar a todos los chavales con autismo. También han sido ellos las alas que nos han hecho llegar hasta aquí y recoger este premio. Gracias. Que maravilla, dá gusto como se expresan ao final. É todo deles. Entón, sin moito máis, podemos ver a curta premiada. Aí vémola. Hostia, que non vexo nada.
haciendo el currículum para buscar trabajo. Muy bien, tú ya has hecho lo que tenías que hacer. Ya has sacado tu título. Y ahora, a buscar suerte. Estoy preparado. ¿Sí? ¿Y sabes ya, Sí. ¿sabes ya a qué empresa lo vas a mandar? Todas estas de aquí. Ostras, son muchas, ¿no? Seguro que tienes suerte. Sí, lo haré. Sí, Claro sí. que sí, campeón. Sí, lo haré. Siempre lo hago. Por supuesto. Sí, siempre lo hago. Hola, pégate, ponte el monitor. Aquí no necesitamos monitores. Uy, perdona. Nada, nueva suerte. Oh, vaya. Hay que seguir intentando, ¿eh? No pasa nada, cariño. Venga, tú anímate, ¿vale, cielo? Hola, venga para el trabajo de monitor. Sinto, non eres a persoa que estamos buscando. Vale, muchas gracias. Ata logo. Hasta luego. Hola, mira, é que temos todo coberto. Cubrimos a semana pasada. Pero mira, deixen o teu currículum. E se queda algo libre, chamámoste. Oh, muchas gracias. De nada. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo fue hoy? Mal. ¿Mal? Pero tengo que tener todo cubierto. Lo tienen todo cubierto. Si falla alguien, me llamará. ¡Ay, ves! No hay que tirar nunca la toalla, Darío. Estás a punto de conseguirlo. ¡Lo vas a conseguir! Hola, Diante, pasa. Hola, Mariña. Que tal, Ana? Que pasou? Podo comentar un asuntiño? Sí, ui. Non será mal isto, non? Non, me Que pasou? Contame. Verás, é que a Hugo ofreceronlle un ascenso moi importante. Ai, que ben, alegrome moito. Sí, Que estamos ben. moi contentos porque é unha noticia moi boa. Claro que sí. Sí, o malo é que é en Gran Canaria. Bueno, tan malo, muller. Xa, pero xa sabes que hai pouco que comezamos a vivir xuntos, en fin, que... Que te vas con él? Sí. Bueno, pero eso é moi bo. Esa é a nosa intención. Vale. Ali non me vai faltar traballo. Non, ali non. Bueno, pues queremos ir xuntos. Vale, bueno, e o plazo que temos? A ver, eu non vou marchar ata que te atopes un sustituto. Xa sei que non é a mellor época, nada comeza xullo, pero canto antes poida ser. Bueno, muller, ti non teñas pena por min, que eu en peores estiven, sabes? Eso, ti prepara o teu viaxe, e adiante, se casades, tendesme que invitar, Iso non o dubides, Mariña. Veña, unha aperta Gracias. aquí, moita sorte. Gracias. Adiós. Yo lo cojo, hago que me lo debo y está ¿Cuánto? ¿Hasta cuánto? Buenas. ¡Alto! ¿Qué pasó? No llores, no te preocupes, no es nada. Mira, vamos a hacer una prueba. Estás ben, meu amor. Graciñas por coidalas, que amable eres. No hay de qué. Vaya, se ha dado un buen golpe. Sí, estás ben? Ei, que tal? Hola. Sabe destino ese raparrei, o da gorra? Sí, home, esos son os de fora, os funcionarios que destinaron aquí agora. Son aqueles de lei. Aqueles, son aqueles de lei. Ah, vale, sí, que vou falar con eles. Vale. Hasta ahora. Veña, chao. Hola, que tal? Hola. Son esos papás de Darío? Sí, sí. Que tal? Eu son Mariña. Bueno, acaba de axudar Darío, a miña filla que caeu. Yo soy Carmen, él es Tomás Omar. Que tal? Bueno, gracias, un encanto Darío cos rapaces. Bueno, es que le encanta estar con ellos, los llevan muy bien, los maneja fenomenal. Sí, xa se ve, Sí, sí, sí. Ya nos ten Darío. Tiene 19. Ah, moi ben. Está estudiando ou traballando? Pues no, él ha estado estudiando en un colegio de educación especial y ya ha terminado, se ha sacado el título. A bailar en el... Estás te rindo de mí. Darío es como es,
pero ha sido el mejor de su promoción, está encantadísimo con su trabajo, motivadísimo y solo está esperando que le den una oportunidad para demostrar que es el mejor, porque está preparadísimo para hacer su Sinto, trabajo. Carmen, creo que nos expresei mal. A ver, o que quería decir é que eu son directora dun complexo rural vacacional. Bueno, xustamente hoxe perdín unha das monitoras do meu equipo de animación. Entón, o que quero dicir é que me gustaría darles a oportunidade a Darío. ¿En serio? No se lo va a creer. Lleva soñando con este momento durante muchísimo tiempo. Pois mira, é que eu pouco máis teño que ver para saber que Darío é a persoa que estou buscando. Mira como os nenos se siguen, como lles queren... Bueno, yo que voy a decir, hija, si soy su madre. Claro. No puedo decir otra Bueno, cosa. pois mira, non dicimos máis. Mañán videsme a ver a Fervenza, que se chama así o complexo rural, vale? E preguntades por min na recepción, e xa me decides que opina Darío de todo isto. Perfecto. Vale. Muchísimas gracias. Gracias a vos. Gracias a vosotros. Chao. Que, Darío, contame, gustas este sitio? ¿Es mi paraíso? ¿Sí? ¿Estarías dispuesto a trabajar aquí? Es mi sueño. ¿En serio? Pues para ti.
Ay, le, la, le. Son auga, son vento, son a calma na tormenta, son chuvia miúda que molla a terra seca, son o queixume dos pinos, alentando os camiños, son lume, son meiga, son unha tarde de feira, son coxo, son maio, son o monte maio prado, son a marea que crece, son a água que florece, son o pájaro que toca, son o raio que ay, le, la, le. Son carballo, son sobreira, son seixo no río, son amor no muiño, son a marea que crece, son a água que florece, son o pájaro que sopla, son o pájaro que Gracias. Brumejo Folk, señores. Música tradicional. Con un toque distinto. Sí. Son espectaculares. Brumejo Folk. Podedes seguir en redes tamén, Brumejo_folk. E agora vamos ca categoría de Barbanza Arousa. De Barbanza Arousa. Que é a única categoría que temos que vai dedicada a unha temática en concreto. En este caso é o noso mar. O noso mar con todo que... Sí, a nosa vida diaria. Exactamente. Tanto para actividades de lecer, deportivas e demais, e por suposto moi importante para o traballo. Vamos, vivimos moitos deles ou relacionados con eles, desde logo. E a batería de Barbanza Arousa. Vamos a ver os nomeados. Vamos. Estes son os nomeados á categoría Barbanza Arousa. Mesmo chan, diversos zapatos, de Arousa Norte. Mans de sal, da Pobra do Caramiñal. Aquí a verdade que todos dependemos daqui da nosa ría, Traballamos o que máis o que menos, depende do mar. Queremos contarvos a historia dos... O Xurelo, un barco de valentes, de Ribeira. Parece-nos moi importante coñecela, porque é moi próxima a todos os que vivimos aquí.
Pois nesta categoría o premio vai no entregar Fátima Cachafeiro, é difícil, xerente da Mancomunidade de Barbanza Arousa. Un aplauso. Hola, Fátima. Hasta o fondo xunto a Rosana. Boas tardes. A ver, o premio a categoría Barbanza Arousa vai para Mans de Sal, de Miriam Hermo, Ana Vázquez e Raquel Hermo, da Pobra do Caramiñal. Gracias a todos, gracias aos organizadores deste evento. Intentamos presentar sempre unha curta, non contaba con ganar, non contaba con estar ahora mismo aquí, pero bueno, gracias aos que puderon vir con nos hoxe, aos que nos están vendo en directo en streaming por YouTube, e aos que nos animan a seguir participando. Gracias. Queirades, así. Frito. Como ben dixo ela, eu sei ben que se presentan durante moitos anos levanse presentando, non todos, pero sí que participaron moitas veces, así que alegrome moito, rapazas. Pero el que consigue, la consigue. Exactamente, sí señor. Vemos la curta premiada. Séntate un pouco. Non, pobre, vai alá. Tes mala cara, lo que che pasa? Pois estou un pouco preocupada, que o meu neto que navegar e a verdad que non me fai ninguna gracia, Bueno, muller, aí ganase moitos cartos. Si, tamén ganaba Manuel e mira onde se está ahora. Ai, sí. Bueno, non seas exagerada. Ahora non é como antes, Home, non, a verdade que non. O meu Manuel botaba meses e meses fora da casa. E non tiñamos noticias del hasta que chegaba a Puerto. E mandaban de vez en cando unha mensaxe. Era non prefere vir a traballar aquí á ría, a estar aquí na playa? Cala, pa que cho leven outros, mira para ese sinvergüenza. Cabrón! Ah, que sinvergüenza. Ha de ser todo para a droga. É lo que pensas, a culpa de quen yo compra. Ai, moito teño traballado eu nesta praia. Non ganábamos tan mal antes, pero agora xa non é o mismo. Quitámoslle moito a mano. Aquí a verdade que todos dependemos daqui da nosa ría, Traballamos o que máis o que menos, depende do mar. Si, mira que teño botado ahora só a traballar aí na fábrica que estaba aí. E agora só queda a chimenea. Bueno, muller, pero polo menos traballamos a cuberto. Si, a cuberto, si. Sí. Antes facíase todo a man. E a cuberto estábamos, pero o cheiro que tiñas en riba non quitabas con nada. Bueno, aí tamén che dou a razón, pero eu tamén iba con meu pai á batea e coidadiño con ir no barco, de noite, con mar e vento. Non, moito medo teño pasado eu. Ai, me tío, un viaxe. Outro día no tanatorio. Que vergonza, vi no seu.
Estaba a pobriña de Carmucho, ainda estaba ali el cuerpo presente, a muller, e xa estaban a facer o reparto. Que me dis, muller, que me dis? Eso é un escándalo increíble. Eso é toda a filla. É toda a filla. Porque Que va? o irmán éche moi bo. Moi bo, Sí, moi bo. a filla tamén é boa rapaza. A de la É bo nora. sin vergüenza. Que cando foi para coidar, non veu coidar ninguén. Pero iso é a cousa da nora, non é do fillo. Non quixo Fillo vir. é boa rapaza. Non sei eu. E a neta embarazada. Que? A Leticia? Aquela. Pero como vai ser eso? Se ten 17 anos. Está a Bueno, estudiar. rapaz. Está a estudiar. A ver quen quería ser rapaz. A ver. Os abuelos. Sí, ao que non lle levan os asuntos sociales. Si non cadra. A que lle van a levar. Ai, É meu non neto. sei. Non será, muller. Non é, non é. será. Non é. Será alguén que ven aí ao cementerio. Ai, este rapaz. Pero... Que están a facer aqueles na playa lá? Con esas bolsas de basura? Non estarán a roubar a área, non? É para que van a quedar muller. Están facendo as casas. Sí, agora. Van a Ese facer non é o casas neto deso. de Juan. Ai, Pois é chungo. É malo irmán. Ese anda cando ven á playa, anda a recoller o lixo que encontra. Anda a recoller o lixo. Ai, mira. Ves? Pois está para o Non está todo perdido aínda. Bueno. Si hai máis como ele, aínda hai moito futuro nesta ría. Pois esperemos que sí. Esperemos que sí, porque berberecho xa non hai ningún. E bueno, que? Iremos indo, non? Que eu teño que ir facer a comida, E o rapaz non dá vindo. Pois o seu día moi feo e pasa a refrescar moito xa. Vamos indo, que nos colla no camiño que vos levabas tamén. Veña, vamos lá. Vamos a tomar. Ai, que gusto, barbaridade. O mar non só é traballo, é a vida mesma, o que nos alimenta, o que nos conecta. O mar fíxonos quen somos, cada enruga, cada callo, cada historia. Así é o mar, dá moito, pero tamén o pide todo. Fomos, somos e seremos parte desta ría. Fala. E agora toca algo tamén moi especial. Bueno, aquí temos todo especial. Sí, hoxe é un día bastante peculiar, a verdad. Ahora traemos a unha invitada especial sempre do mundo audiovisual. Todos os anos traemos a algunha. Ela é actriz, fai teatro, fai proxectos Jolín, estudiou... Queda clases, chica. Da clases. Imos a nomear algo do que fai, ou do que fixo. Resumido, agarradevos. Series de televisión, da televisión de Galicia. A Lei de Santos. Exactamente. Matria. O cal foi de Álvaro Gago, que quen nos seguides sabedes que fai 2 anos xa estuvo aquí connosco, tamén falando. No Concello de Boiro, cando foi no Concello de Boiro, falou Álvaro Gago tamén. Correcto. O filme de Cando toca un animal, polo que foi nomeada aos Mestre Mateo. E ademais foi presentadora dos Mestre Mateo. O ano pasado. Dios, non somos nadie aquí ao lado desta muller. Depois pedimos os consellos. Bueno, foi a directora dunha serie infantil, Os Argonautas e a Moeda de Ouro, producida por Portocabo, Radio Televisión Española e Clan TV. Recibiu varios premios a mellor interpretación femenina en diferentes festivais audiovisuais, tanto nacionais como internacionais. E a día de hoxe é locutora e creadora de contido dun podcast e dun programa de radio chamado O Exército Meque Meque, nominado aos premios Onda. Dios, que nivel temos, la virga. Ahora mismo traballa como actriz. De dobraxe. De dobraxe. Moito para rapaces É tamén. profe de teatro. Centros educativos con universidade funcional tamén. E está nunha xira por toda España. Exactamente. Cunha obra de teatro que se chama Iribarne. Foi candidata aos premios Max. A mellor interpretación femenina é nomeada como mellor actriz protagonista aos María Casares. Que? Como vos quedades? Podemos marchar xa. E con todos vos, Lidia Veiga.
Tremenda presentación. Con isto xa me podía ir para casa, verdad? Pouca máis cousa me queda que dicir, non? A ver, eu trouxen as miñas papeletas. Primeiro de todo, quería dar as gracias porque quixera descontar hoxe comigo aquí. Eu, a verdad, non veño moito por aquí, pero cada vez que veño son por alegrías, así que moitísimas grazas por convidarme, por terme en conta, e tedes que permitirme que hoxe vou a dedicarlle estas palabras a toda a chavalada que hai hoxe aquí presente. Vadesmo permitir, non? Bueno, eu son de Arzúa, da Terra do Queixo, supoño que todos conocedes Arzúa, e o Queixo tamén, non? E teño 27 anos. Sei que algúns de vos ahora mesmo estaredes dicindo que fai esta señora aquí, non? Entonces, cando diga algo en plan, buah, porque son adulta, vos vades ter que facer buh, que aburrida. A ver? Pois sí, sí que é un pouco aburrido ser adulto, a verdad. Mira, o asunto é que ao estar aquí hoxe con vos, estáme pasando unha cousa, e é que estou conseguindo teletransportarme. Non da maneira na que habituamos, rollo espacio-tempo, non en ese plan, sino como espiritual e emocionalmente. Estou sendo capaz de transportarme ao que era eu e ao que eu sentía cando tiña a vosa idade. E xa vos adianto que non eran poucas cousas as que sentía naquel momento. Non sei se o sabedes, pero agora mesmo probablemente estedes rodeadas e rodeados de cousas que van formar parte da vosa vida sempre, dunha maneira ou doutra. De vos e malos recordos, de aprobados, de suspensos, de merendas, de olores, xogos, de leccións que acabaredes por olvidar e de leccións que probablemente nunca vos olvidedes. De horas de estudo, de recreos, de futuras amigas, de futuros mozos, de futuros ex-amigos e ex-mozas. E, sobre todo, penso que estades aquí un pouco intentando adiviñar que cousas vos gustan e cales non. En definitiva, pois un pouco quen sodes, non? E dides vos, Lidia, por que nos acabas de meter tremenda chapa, non? Pois digo isto porque a min hoxe convidaron aquí para falar un pouquiño con vos, un anaquiño, e penso que pois non hai mellor maneira de ensinarvos quen son que esta. Vou a teletransportarme a 3 diferentes Lidias do meu pasado. Que como vou facer isto? Gracias ao meu diario. Resulta que collín, puxenme a revisar os meus diarios porque eu escribo desde sempre, muchísimo, e revisei os meus diarios de fai moitísimo tempo. Teño un diario por ano. E atopei unhas follas que penso que me gustaría compartir con vos porque ao mellor sentides vos conectadas con isto que vou a dicir e presento vos as miñas 3 Lidias do pasado. Parece vos ben? Sí? Bueno, alégrome. Vale, entonces, procedo a contarvos algo que contaba a miña Lidia de 10 anos. Querido diario, xa fai que non falo contigo. Hoxe estou algo preocupada porque Pilita, era a miña profesora de música naquel momento, preguntounos se sabíamos o que queremos ser cando cumplamos moitos anos máis e teñamos que traballar de algo. Eu quedei calada e iso é raro en min, por iso estou preocupada. Non sei se me explico. Ao mellor cando este na ESO xa sei o que quero facer. Iván dixo que iba a traballar na empresa de seu pai. Laura Sánchez quere ser médica. E Álvaro Ramos vai cuidar as vacas. Eu non sei que quero. A abuela fixo caldo. Puah, non foi moi bo día. Agora vou vos ler a Lidia do 2012 que tiña 15 anos, vale? Hoxe deron unhas notas. Ao final aprobei Física e Química e Bioloxía. E Lila, a profe, era profesora de Matemáticas.
Portouse e ao final puxome un 6. Cada vez teño máis claro que vou ter que ir por letras. Estou moi contenta polas notas porque as merezo moito e teño ganas de este verán. E hoxe estrenei bañador e baixei 0,04 segundos nos 100 metros espalda. Yujú, moitos signos de exclamación. Que, por certo, viñen aquí unha rea de veces a competir contra o Clonación Ribeira, que son duros de roer, tremendos, E, por último, vou vos a presentar a miña Lidia con 18 anos, no 2014. Admitíronme na ESAD, que é a Escola Superior de Arte Dramático na que está tamén Sandra. En canto colguei o teléfono, chamei a miña nai ao traballo para darlle a noticia e puxen a chorar moitísimo. Ata me temblaban as pernas e todo. Que me vou para Vigo. Non sei moi ben que vai pasar. Teño bastante medo porque me teño que ir lonxe da casa e non coñezo a ninguén. Tamén teño que buscar piso. Estou aliviada porque polo menos xa teño unha resposta e, en verdad, no fondo, non me apetecía moito facer nin educación infantil nin dereito. Síntome bastante insegura, non sei se me vai gustar nin se se me vai a dar ben, aínda que tamén penso que se pasei as probas é por algo. Estou nerviosísima, moitísimos signos de exclamación outra vez. Xa fixamos un grupo de WhatsApp cos que entramos na escola para ir falando e coñecéndonos. Jijijijiji. En setembro empeza unha nova etapa da miña vida e estou super emocionada. Moita merda para min. Vale, xa volvín da teletransportación e xa estou aquí outra vez cos meus 27 anos. Antes de nada, quero aclarar que a día de hoxe o caldo da miña abuela é a cousa que máis me gusta na vida. Vale? Un aplauso para todos os caldos de todas as abuelas. Vale, é que efectivamente conto vos o do caldo porque eu penso que hai cousas na vida que definitivamente teñen que cambiar, pero hai outras que se quedan sempre como están. E penso que eso é o bonito. Por exemplo, eu a día de hoxe sigo sendo malísima en matemáticas. Sigo me poñendo nerviosísima cando hai cambios na miña vida, pero encanta a sensación de facer cousas novas. Sígueme costando marchar da casa e sígueme encantando ler e escribir. Adoro as miñas amigas e os meus amigos. Sigo sendo unha choromicas e emocionome con calquera cousa e iso, pois, encántame de min. Sigo falando en galego que isto pode estar considerado un fito histórico a día de hoxe, así que moitísimas gracias por todos os que facedes contido en galego e queredes facer as curtas en galego, porque é super importante isto. E sígueme encantando facer rir a xente, contar historias, falar, expresarme, emocionarme, xogar. En definitiva, o que teño, por sorte, que facer en todos os meus traballos a día de hoxe. A que vou con todo isto? Sí, xa me poño agora en plan adulta. Estades vos metendo demasiado no papel, mirade, eu, aínda que medrei, eu sigo sendo esa cativa de 10 anos, esa nena de 15 anos, esa rapaza de 18 anos, e grazas a esas Lidias do pasado que viven en min, son esta Lidia que vedes agora mesmo aquí, que nin tan mal, Cheguei viva polo menos. A día de hoxe teño personas na miña vida que me queren moitísimo, con quen podo chorar, rir, falar, e traballo en cousas que me fan fondamente feliz, que me inspiran e me manteñen totalmente desperta. Por iso penso que podo confirmarvos en exclusiva a día de hoxe que son moi afortunada grazas á miña cativa interior, porque nela é onde se atopa a miña versión máis pura e máis verdadeira. Fiadevos sempre de vós mesmas e de vós mesmos. Tedes moitísima sorte de estar aquí, porque estou flipando, co todo o petrecho que tedes aquí montado, o sea, é increíble a de xente que vos presentades, e isto é unha oportunidade increíble. Ojalá tivera eu un Arzúa no seu momento e nos arredores da comarca, pero non puido ser. O Galleu tivera profesores de teatro e profesoras de teatro que me levaran a facer estas cousas. Así que sodes moi afortunadas. Pero non só de eso, sino de estar crecendo e compartindo con todos os vosos compañeros e compañeras este momento das vosas vidas. Para min, a chave a todo
está en non ter medo a conocerse a unha mesma, a divertirnos mentres procuramos todo aquilo que nos chama a atención e nos fai ser felices e estar tranquilos e tranquilas, que está moi pouco valorado isto na vida. En definitiva, a que saibades quen sodes e sobre todo quen queredes chegar a ser. Así que mando vos toda a miña energía desde aquí para que todo o que queirades ser na vida, como persona e como profesional, e vos axude, esa energía que vos mando. Vale, entonces, vou rematando, que sei que sou unha pesada e dixéronme que non podía estenderme máis de 7 minutos. Que teño aquí? Tachán, o meu diario. Entonces, que vou a facer se me permitides? Como vou acabar isto? Escribindo a páxina do día de hoxe con vos, vale? Entonces, a páxina teria que empezar en plan... Día 26 de abril do 2025. Querido diario, tedes que poñer isto, senón non funciona, vale? Hoxe coñecín a unha chavalada excelente. Moito me gusta vir a Ribeira, por exemplo. Admitín diante dun porrón de xente que sou unha adulta. Sí, non me escondo, que pasa? Que pasa? Eran horas de facelo, punto. Ás veces hai que asumir certas cousas para avanzar na vida. Estaba bastante nerviosa antes de subir porque era a primeira vez que facía algo así e porque quería aproveitar a oportunidade para contarlles o que ao mellor a min me houvese gustado escoitar coa súa idade. Non me quedou moi claro se me entenderon, porque cando me poño a falar emocionome e non hai quen me pare. Pero que ímos facer? Pois mucho así. Linte en alto, querido diario, 3 veces. Bueno, 4 con esta. Vas ter que perdoarme, pero era para un bo motivo. Tiñas que verlle as caras. Creo que pensan que non estou moi ben da cabeza. Sí. Pero o que valeu foi a intención. Punto. Están cheos e cheas de enerxía e talento. As curtas encantáronme que flipas. Encantaríame intercambiarme un día por calquera deles para coñecelos mellor a todos e a todas, mesmo para poder descubrir como sería ser a súa compañeira de clase e amiga, quen sabe. Rematei a chapa desexándolles toda a sorte do mundo e dicíndolles que me teñen a tiro de pedra para o que precisen, que diso vai a vida. Posdata, sempre poño posdatas, gústame bastante. Creo que facerme maior estáme empezando a gustar por poder facer cousas como esta. Posdata, posdata. Entráronme janazas de cenar caldo. Moitas grazas, sodes uns cracks. Vamos xa. Mima, moitas gracias, Lidia. Sí. Encantounos. E agora temos un artista moi especial tamén, que ele acompañounos e apoiounos desde o primeiro momento, desde o primeiro certame. En varios veu, ademais, a É compositor e cantante. Eso. As dúas cousas. Que máis? Participou xa en varias galas, como ti ben dixeches, e ten unha ven voz... un tema propio, ademais. Sí, e ten unha voz... Ides escoitala. Antonio Bermo!
suena siempre el mismo compás, el de los perros que aúllan a la luna, el de los huesos quebrados que repican en la oscuridad, el del pálido latido del final. Antonio. Bien, canta ou non canta ben? Por Estamos favor. chegando ao final, Vanessa. Pois sí. Pasoume voando. Todo un ano? Pana. Pa allá? Pa allá? Voando. E Pois agora sí. vamos que a categoría libre, que é a última. Sí. Pódese presentar todo o mundo. E normalmente son curtas un pouquiño máis traballadas, un pouquiño máis profesionais. elaboradas. Sí, señora. Pero Así mira, que vamos a ver os nomeados. por suposto. Estes son os nomeados á categoría libre. Dinosaurios, de Antía Rodeiro. ¿Cómo quieres que se me preocupe? No digo que no te preocupes, digo que tienes que confiar más en ella. ¡Sergio! Corre, Adela, de Alba Pino. Adela, corre, al otro lado, va, corre, va. É como un toro. As mulleres do pilón, de Alejandro Pacheco e Amelia de Veneranda. Non vou máis. Nesta ocasión entrega o premio o alcalde no, porque está perreando en Punta Cana. Entón, entrega a Antía Alberta, concelleira de Cultura de E Ribeira. vai aproveitar, antes de entregar o premio, a decirnos unhas palabriñas. Solo unha cousa, Antía. Durante moito tempo, tuvemos a Emilio aquí que non tiña fibra. Ten fibra, por fin, pero non ten gas natural, que a ver se vos movedes un pouco. Vale. Oye, aquí, Aí cho deixo. sugerencias e peticións. Dixo el, Poñede aquí, Dixo el. sugestións. Moi boas tardes, noites, bueno, xa non sei se é, bueno, é de día aínda, non? Estamos ás 9 horas xa, vai ser verán. Ben, pois, benvidas a todos e a todas, tanto as autoridades, compañeiras e veciñanza. Pois como Concello Anfitrión, estamos moi orgullosas de tervos aquí, de celebrar por fin aquí esta novena gala de Alberto Romero. Penso que Alberto Romero se merecía xa estar no novo Auditorio de Ribeira. Por favor, dádelle un aplauso ao pedazo de espectáculo que tivemos aquí toda a tarde. Que talento temos na Barbanza, porque penso que, non sei, un 90%, polo menos, das persoas que actuaron aquí eran todas da Barbanza. Merecíades un premio cada unha de vos, xa para empezar. Ben, un grande aplauso tamén á organización, non só aos artistas, non só aos participantes, senón tamén pois a toda a xente que estivo organizando, as presentadoras tamén, que fixeron aquí un arduo traballo. Presentar pois non ten que ser nada sinxelo, ademais tendo as escaleiras á dereita. Pero eu, desde aí sentada, vías á esquerda. E como pode ser iso? Como pode ser que dende un mesmo sitio se vexa xunta á dereita e á esquerda? Parece que só pasa en Ribeira, efectivamente. Ben, parabéns, por suposto, a todas as premiadas, pero en especial tamén quero vos dar tamén as non premiadas os parabéns.
E aos pais, e ás nais, e a todas as profesoras que fixestes posible ao final que estas curtas existan. Porque penso que non só se trata de gañar. Sempre dicimos que é importante participar, pero neste tipo, e a veces non nos gusta porque non gañamos, pero neste tipo de proxectos, neste tipo de certames que fan, eu sei que o obxectivo desta gala de Alberto Romero é ao final impulsar a cultura, impulsar os valores. Pois neste proxecto seguramente pudestes descubrir talentos, habilidades, paixóns, que xa vos dicía Lidia, moi benditas, non? Entón, agardo que vos servira pois, para aprender cousiñas e para que vos aportara algo máis alá do premio. Ben, como xa dicía Alberto Romero, incluso dixemos cando presentamos a rolda, teño que dicir que, efectivamente, dicían antes as presentadoras que pois que estaba o presidente agobiado. Eu tamén. Cando nos comentaron ali en Cultura que iban a facer aquí un número, mi madriña, espérate, a mí xa me tremeron as pernas, pero bueno, saeu todo espectacular, saleu todo moi, moi ben. Pero sí, cando fixemos a rolda de prensa, falábamos, non, que nos queremos cultura de calidade máis que de cantidade, é dicir, hai eventos culturais de cantidade, está moi ben, porque sabemos que a xente, non, pois hai masas, non, hai xente que atrae moito, entón o auditorio pode estar ateigado, pero tamén priorizamos a calidade. E eu creo pois que aquí están as dúas cousas, a cantidade e a calidade, por tanto, doblemente os parabéns. E só podo darvos, xa finalizo, as grazas ultimamente pois por iso, non por pois non sei, pois por ir da man da inclusión social, por fomentar non pois ca crítica e con este certame o cuidado dos nosos mares, porque efectivamente non somos nada sen os nosos mares, sobre todo en Ribeira, por poñer o humor tamén en bandexa, e por poñer tamén, porque non, a conciencia que facemos cando lle poñemos aos nenos e as nenas etiquetas. Pois mirade por onde, a min tamén me puxeron moitas etiquetas, pero unha da que me puña moito de pequena, a ver se sabedes cal é. Chamábame Lareta. Dicíame que es buena estudiante, pero habla mucho. Pois efectivamente, fun boa estudiante e falei moito, sigo falando moito, por iso hoxe estou onde estou. Así que moitísimas grazas a todos e a todas, que vivan o certame de curtas de Alberto Romero. Parabéns. Non me queren botar de aquí, teño aquí. Claro, non o vi, é que o tiña no sobre, a ver, si tamén. Ben. Era a propósito, para facer presión, era a propósito. O premio á categoría libre vai para Corre Adela, de Alba Pino de Pontevedra. Boas tardes. Bueno, o primeiro de todo, este premio vai obviamente para todo o equipo de Corre Adela, pero eu personalmente quería agradecerlle a Alba Pina, a directora, que para min é un honor interpretar a Adela e grazas a ela cumprouse un dos meus primeiros soños. E tamén agradecer a ACT Galicia, que é a miña escola de interpretación, que gracias a ela estou conseguindo todo o que me propoño. Boas tardes. Eu quería dar as grazas a todo o equipo de Corre Adela por escollerme como Marcos, como unha persoaxe máis na curta e como unha persoa máis. Este premio yo dedico á persoa que confiou en mí plenamente, que sabía que podía interpretar esta persoaxe.
Alba, este premio é teu. De verdade, grazas por todo a todos. Salimos xa. Ora boa, rapazas. E Antía, con máis tranquilidade, Es que era todo tuyo e ya non querías dejar nada a los demás. Bueno, recordo, Emilio quere gas natural. Sin problema. Home, xa ten auditorio, que tamén cantos anos chorou polo auditorio. Ten auditorio, ten fibra, gas natural. Vanessa, dalle, que son horas, chica. Vemos a curta premiada. ¡Banda! ¡Juega banda! ¡Con el exterior! ¿Aguanta? ¡Sergio! ¡O pasa el balón o pasa el tío! ¡Adela, cubre, va, corre! ¡Al otro lado! ¡Va, corre, va! ¡Mira! ¡Sal! ¡Venga, va, chicos, va! ¡Arbi! ¡Fuera juego, Arbi, tío! ¿Qué hacéis, hostia? ¡Vamos! ¿Qué te pasa que no paras una, eh? ¿Qué te pasa? El chico de la defensa es malísimo. Vamos a aprovechar. Podemos entrar por ahí. Nada de jugar al toque. Balón arriba y a Marcos. Tú y tú. Hacéis un muro en medio del campo y que no pase ni Dios. Ni Dios. A ti ya no lo vuelvo a repetir más. En cuanto recibáis un balón, trayazo. ¿De acuerdo? ¿Estamos de acuerdo qué? Tú, Adela, por el centro. Va. Venga, que estáis dormidos. ¿Qué me miráis? Papá. Papá, no. Ponte arriba y atento a tus compañeros. Venga, chicos, arriba. ¡Vamos! Sí, papá, soy yo. Coño, Ángel, ¿dónde tienes el teléfono? Que te he llamado al móvil un montón de veces. ¿No has visto las llamadas? Es que... pues no las he visto, me he quedado dormido un poco. ¿De dónde me llamas? Es que no tengo este número. Desde la Secretaría del Campo. Ah, coño. Se me había olvidado. ¿Qué tal el partido? ¿Qué ha perdido? Sí, es que son malísimos. Yo lo siento mucho por tu hermana. Es que el fútbol tiene una cosa muy masculina, muy físico, muy difícil, que se te dé bien. Pero bueno, papá, que no es esto. Han ganado. Ángel, un momento, que me está llamando tu abuelo al fijo. Dime, papá. Pues estaba ahora mismo con Ángel. Sí. Papá. No, sí, me acaba de decir que han ganado. Es que sí, que yo tampoco me lo creo. Papá. Te tengo que dejar, ¿vale? Venga, adiós. Ya estoy. Oye, que no te he llamado para hablarte del partido. Entonces, ¿para qué me llamas? ¿Qué pasa? Papá, es Adela. ¿Qué pasa con Adela? Pues... que le ha venido la regla. ¿Cómo? En medio del partido. No jodas. Ángel, ¿has llamado a tu madre? No, es que tampoco me cogía el teléfono. Hostia. Nada. También, ¿en qué momento tu hermana? ¿Qué ha dicho José? Pues José, ¿qué va a decir? No ha dicho nada. Yo qué sé, también es que estaba allí su hijo, se ha puesto a reírse con los otros y no sé, bueno, que son niños. Ya. En fin, bajo al garaje, cojo el coche y estoy en 10 minutos, ¿vale? Venga, aquí te espero. Adela, soy Lucía, la coordinadora del centro. ¿Me puedes salir, por favor? Bueno, mira, yo te voy a dejar aquí una serie de cositas, que supongo que tu madre ya te habrá explicado. Si no, vienen con unos dibujitos muy orientativos. Y, bueno,
Yo voy a volver al partido porque tengo que estar con los padres. Pero cualquier cosa me dices, ¿vale? ¿Sí? Hola, buenas tardes. Hablo con Berta Martínez. ¿Sí? ¿Quién es? Hola, Berta, ¿cómo estás? Soy Carmen. Trabajo con Lucía en el campo de fútbol. Sí, yo creo que nos hemos visto alguna vez por allí, sí, dime. Sí, yo también creo que hemos coincidido en algún partido. Bueno, yo es que estoy aquí siempre. ¿Tienes un momentito libre para hablar? Sí, claro, dime. Aunque bueno, mi marido ya me llamó hace un rato para contarme. Está de camino. Vale, no sabía que alguien nos había llamado. Bueno, nos llamó hace un rato mi hijo para contarnos lo que había ocurrido en el campo con Adela. ¿En el campo? Es que nos llamamos por eso. Ha habido un accidente en los vestuarios. Adela, ¿estás ahí? ¿Qué accidente? Bueno, lo primero, no pasa nada, estas cosas pasan todos los días, son niños. ¿Qué ha pasado? No pasa nada. Somos Marcos y Sergio. A ver, pues después del partido Adela se quedó un poco disgustada y se ha encerrado en los vestuarios. Y bueno, 2 niños del equipo han ido a verla, un poco para animarla, pero ya sabes que a veces con la regla una está más alterada. Y más con estas edades, ¿no? Que son todo altibajos. Yo creo que ella se ha tomado un poco a la tremenda que fuese y le preguntara. Se han enfadado. Bueno. ¿No tienes las bragas puestas? Se ha enfadado de ella. Y le ha roto la nariz. ¿Cómo que le ha roto? Voy ahora mismo. Te la vas a cargar. José, nosotros te pedimos perdón. Adela sabe que no lo ha hecho bien. No lo va a volver a hacer. Y yo creo que lo mejor es que terminemos esto de la mejor forma posible. Pero si es que no te enteras, que lo que no se puede consentir es que por un berrinche de tu hija, mi hijo acabe lisiado. Vale, ya te digo, José, que te pedimos Bueno, perdón. lisiado tampoco. No Berta, por favor. Un poco todos, ¿vale? Marcos ha tenido un pequeño golpe, pero ya no tiene hemorragia. Ha sido un accidente y Adela se ha disculpado. Sí, coño, mucho lo siento, pero casi lo mata. Vale ya, que tampoco se va a rodillar. ¿Cómo que vale ya? Me estás diciendo que tu hermana le rompe a mi hijo la nariz y tú me vas a decir a mí que vale ya. Te pego ya a ti 2 hostias a ver si vale ya. A nadie, Baja un poquito el tono. No se te ocurra hablarse a mi madre. A no ver, se te tú ocurra te hablarse a mi callas. madre. Es que para una vez que vienes solo. Que soy ahora, papá, que soy ahora. Venga, mamá, vaya. Que calladita está más guapa. Mira, el que debería bajar ahora el tonito eres tú, ¿eh? Y las mujeres hasta los huevos, ¿eh? Yo nunca le pegaría a una mujer, pero me estás poniendo que... No vamos a permitir estos comportamientos en el ¿Qué acabo de centro. decir? Sí, ¿qué acabas de decir? Que me tenéis hasta los huevos, tú y tu hija. ¿Te enteras o no te enteras? Suficiente, José. Y que me la suda... Ahora no, Adela, ahora no, mamá. Que madure. Mira, por favor, párate ya, ¿eh? Y tranquilízate, ¿vale? Déjalo ya. Hasta los huevos, los padres y de la hija. ¡Se acabó! ¿Acabó? Se acabó, José, ya. Las cosas no se solucionan gritando, insultando y mucho menos amenazando a nadie, ¿vale? Ya, le da un golpecito, Berta. hombre. Que no me callo, hombre. Pero vámonos. Adela, llévanos ya a la niña a tomar por culo de aquí. Adela. Se la lleven a tomar por culo a la niña. Adela. Tranquilízate tú, bonita. Por favor, José, Oye, ya está bien. Y así tienes a la niña que Que tienes. ya está, que ha sido cosas... ¡Agresiva! ¡Agresiva! Mira lo que le he hecho. Algo le habrá hecho tu hijo, ¿Qué? algo le habrá hecho. ¿Por ti? Ha sido cosa de Sí, niños por y ti. por favor ha hecho para que se defienda. No me quieres vaya, callar, no me quiero te quieres callar. callar. No me quiero callar, que se calle ese energúmeno, hombre. El móvil al que llama está apagado o fuera de cobertura en este momento. E xa chegamos ao final. Pois sí, Agora chegamos. sí que sí. Dar a noraboa aos premiados, como non, unha vez máis. Gracias a todos por participar. Seguide creando, seguide facendo vídeos. Traballádeo, ide aos cursos aos que nos fagamos ou incluso nos vosos sitios, se se fai algunha, ou teatro, o que sexa. Os profes, vede a capacidade educativa que ten isto, o sea, tremendo. É unha ferramenta moi importante. Mais o audiovisual a día de hoxe é... Ademais, despois facedes curtas, vides aquí, e se sodes premiadas, tedes cartiños. O sea, que máis queredes?
Gracias unha vez máis a todos os colaboradores, Exactamente, ás AMPAs, importante. aos concellos, ao Concello de Ribeira, vale? Ainda que quixeras marchar sin dar o premio, agradecemos igual, a Chicolino. Temos o fotocall fora, para que vos poidades quitar fotos, para que estea todo. As fotos quitas trazos. Trazos Arte Estudio. Sí. Nos vai sacar unhas fotos preciosas aí. E tamén temos un puestiño onde temos os libros, temos macutos e temos tamén camisetas da asociación. Por si nos queres botar unha man por aí tamén é importante. E agora xa vamos cos créditos de todos os que participamos, todos os que nos axudan. Van a aparecer todos os créditos aquí, pero non marchedes correndo pa pincho, que xa nos conocemos. No, porque este ano temos que esperar. Temos a dous rapaces do son, un estilo musical urbano, tipo rap, con cancións tanto en galego como en castelán. Como un dato así para que sobresalan un pouco, colaboraron con as cofradías de pescadores en temas reivindicativos cando se fixo en contra da mina de San Fins. Eles participaron con eles. Entón, eles van a cerrar a nosa gala, vamos a ter os créditos e nós pouco máis podemos dicirlle. Nada máis, moitas gracias. Sodes un público, a verdade, estupendo. Espero que disfrutarades moitísimo. Para mí. Estás de coña. Gracias. A Muchas vos. gracias. Uy, pues mira que le vamos algo, chica. Gracias. Gracias, preciosa. Moitas gracias. Esto sí que non esperaba. Que ben. Digo, meu moitas marido me gracias. regala flores. Viña, viña, que vamos pos pinchos. Nada. O Flow del Norte. Aplauso. Levo 8 anos traballando nesta ría e non vou consentir que ninguén de nós se ría. Vou ir a morte ca xente e ca cofradía e tamén por todos que curraron ali algún día. Pareceme unha atrocidade o que queren facer, todo por 15 postos a ría queren vender. Non xoquedes ca xente que curra ali pa comer. Polas boas somos vos pero sabemos coter. Son case as 9 o rastro vai directo ao mar e a miña cabeza non che para de pensar. Se abren a mina, nosa vida vai cambiar. Arruinado de por anos na lancha que fui comprar. Hai terra, hai terriña miña, que quere facer esa xuntiña? Botar augas contaminadas pola barquiña e logo presumen de terche tanta morriña. Augas de Galicia pola boca morro peixe, vendedes o mellor marisco por un bo feixe. Pides abrir eso sempre que eu vos deixe, se non nos apoyamos que logo nadie se queixe. Meu avó hai anos foi mariñeiro desta bomboa e nunca veu tan negro todo como hasta agora. Non vamos permitir que este proxecto colla forma porque vai ser unha ruína para toda a zona. Quería agradecer ao grupo de Prademar que cada manifestación a cara foi dar. Hai desa unión que esa xente lle ten o mar. Se fóramos así non estaríamos a chorar. Tendas, talleres, bares e moitas máis empresas veránse obrigados a pechar por falta de ventas. A xente non virá nosas praias contaminadas, tirarán para outras rías con augas moito máis claras. Este non é un mito, hai que asumir a realidade. Na miña mente quedan os que foron os culpables. Podrán decir mentiras e tamén decir verdades. Importoulle máis o carto co futuro dos chavales. Non hai mariñeiro que non poida fogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facernos cegos en que nada vai pasar. Vos quedade con ela que eu irei sempre con mar. Non hai mariñeiro que non poida fogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facernos cegos en que nada vai pasar. Vos quedade con ela que eu irei sempre con mar. Cantamos chisto dende unha vila pequena, facendo sentir de auga toda a xente do mar. As nosas rías
levámolas nas venas e defendémolas daqueles que as queiran queimar. Xa sabemos que o rap a temas destes non interesa, pero temos que contalo para que a xente o vexa. Unha zona natural deixa de selo. Cando apoio unha empresa se te sentas con nazi, sodes dous nazis na mesa e non me pesa contar o que me interesa. Todo aquilo que se expresa e non me estresa ver como se carga dun entorno que progresa. Pouco a pouco pasamos de cazadores a presa. Vexo pasar os anos con ambigüidade, pero non importa, conservo a miña identidade. Recordade que meter unha mina nunha mina natural e plantar no pé unha mina de proximidade. Hai que falar disto mentras non enfría e non deixar que de nós se rían. Deixade de pasar de todo e ver como volalían. Pensade que a verdadeira mina está na ría. Falo disto con razón e non me engaño. Se non o solto no tema de verdade que estallo. Vender o cu a unha empresa porque hai propostos de traballo e cargarse o feito no mar durante moitos anos. Pensade nun momento nas grandes embarcacións, esas todas que fan as campañas no gran sol. Non vos mirade máis o miúdo na ría do sol. E pensade nos barcos pequenos que o fan de sol a sol. Esos mariñeiros con familias que alimentar, traballando por 4 perras e a forrar. Que encima de todo que teñen que mariscar a auga donde traballan e a queiran contaminar. Ese ataque de protesta chega ao seu fin. Quero remarcar que isto non queda así. Defender o noso é o que temos aquí. Significa defender o azul do mar e azul de Potosí. Non hai mariñeiro que non poida afogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facer nos cegos en que nada vai pasar, pero que vale con ela que vive sempre con mar. Non hai mariñeiro que non poida afogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facer nos cegos en que nada vai pasar, pero que vale con ela que vive sempre con mar. Non hai mariñeiro que non poida afogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facer nos cegos en que nada vai pasar, pero que vale con ela que vive sempre con mar. Non hai mariñeiro que non poida afogar, ni mina na terra que non se poida pechar. Queren facer nos cegos en que nada vai pasar, nos quedaren con ela que vive sempre con mar. Este tema vai dedicado a todos os mariñeiros, á cofradía de Noia por confiar en nós e a todos os ecoloxistas por luchar todos xuntos hasta o final. Moitas gracias a todos. Gracias, chavales. Traveime e volvín arriba, tío, guau. Guau. Guau, buf. Resolverse guai, tío. Ya, es que subidón tienes, mima. No, la verdad. Pero da subidón, joder, ves, non me sacaron da xente. Moi guai, tío. Tú las faz medio TikTok, hai que ver. Sí, quedou guai,